Boas tardes, como estamos? Hoxe temos segunda entrevista, non sei se hoxe chamarlle entrevista en sí non é, pero temos aquí a Alberto Fortes Nova que xa nos está esperando, imos de lle dar paso en breve, e vai vos explicar unha cousa que a verdade é que a todo o mundo lle chama a atención, como é lóxico, que é como poder predecir a vosa adxudicación definitiva do CXT, vale? Vai vos explicar Alberto, hola Ana, hola Pislucos, hola a todo o mundo que está saudando. Parella, de momento non somos eu Alberto, pero bueno, todo se pode andar, pero somos parella virtual, de momento. Despois, cando entre, xa lle preguntamos, a ver. Hola, lunático. Nada, non me vou liar máis, nin vou dicir absolutamente nada máis. Eu penso que lle vou dar paso directamente a Alberto, porque hoxe é o protagonista el, vai vos explicar todo iso. Iso sí, só vos digo que o Excel que vai explicar agora a Alberto e que se pode facer lóxicamente de calquera especialidade non é algo oficial, vale? Entón, se o Excel vos di, aínda que se equivoca pouco, pero se vos di algo que despois non coincide coa realidade, nós non nos facemos responsables absolutamente de nada, lóxicamente. Isto faise simplemente para axudarvos a ver como funciona isto do CXT, a adxudicación, vale? Así que, nada, vou meter xa a Alberto, a ver se todo vai ben e non nos falla a tecnoloxía e non me pasa como con Suso Vermello que se nos colgou o directo. Se colga o directo non vos preocupedes, volvedes a entrar, que nós imos volver a entrar tamén. Pero esperemos que hoxe non nos pase, así que a folla de cálculo funciona con LibreOffice. Bueno, esas preguntas xa lles iremos facendo a Alberto, vale? Porque eu non teño nin idea, así que, por favor, deixademe meterlo aquí xa. Hola, Alberto, xa me están facendo preguntas aí, como ves. Pois nada, preséntome un pouquiño. Eu son Alberto Fortes, son profe de mates. E o que vos vou contar agora es moitas máis cousas. Non quedes aquí de humilde. Di todo o que és, jolines. És opositor, estudante de escola de idiomas era ou de outra carreira, xa non me acordo. Eu estudiei arquitectura, acabei no 2012. Despois do 2012 fiz, máster de profesorado como a todos, e opositei dende un primeiro momento a matemáticas. Era a especialidade que quería facer. Nada, eso, opositei a matemáticas, aprobei no 2018, 19, xa non recordo, e no grupo de Discord e demais tedes aí disponible a miña programación e demais. Entonces, explicarvos un pouquiño hoxe sobre o concurso de traslados. O tema dos Excels é algo que levabas cando era todavía sustituto, para ver un pouquiño como evolucionaban as listas de sustitución, e as compañeras e compañeiros de mates creo que aínda a siguen usando. Eu entro de vez en cando a botarlles unha man, sobre todo nas sustitucións, xa que a páxina da Xunta só actualiza cando están xa as persoas en activo. Entonces, moitas veces, antes de que chamen, se sabemos unha persoa que renuncie, pois xa funciona. Este ano estou tamén, teño feitos algúns proxectos con compañeiros, como Xacobo de Toro, con Seoclip e demais. Este ano tamén estou así con unhas compañeiras preparando para cambio de especialidade, de adquisición de nova especialidade de debuxo. Bueno, agora que falas diso, xa sabes que vas volver por aquí para falar de oposicións e dar consellos, xa o sabes, non? Temos que buscar... Xa che dixen, temos que buscar un vogal de tribunal ou un presidente ou algo que veña aquí para dar consellos tamén. A ver se hai sorte. Se alguén se anima, sen ningún problema. Se alguén se anima, que nos escriba no chat xa. Vale. E a idea hoxe é contarvos un poquinho unha idea que tivemos fai 5 anos. É dicir, todo o que vou contar non é algo que fixen eu solo, nin nada, senón un grupo de compañeiras de mates, e despois incluso a propia programación do documento a fixo Pedro Suárez, que é compañeiro de mates, que controla, aparte de aprobar as oposicións de matemáticas, era informático. Entonces, coa idea que tiña eu da tabla de datos e coa súa idea de informática, creou un script que permite simular o reparto que fai o CXT e incorporar pois as renuncias e demais, vale? Entonces, primeiro de nada, se queredes,
Vou vos mostrar a miña pantalla. Creo que a partir de agora vades ver tamén, de verme a min en pequeniño, tamén a pantalla. E, bueno, igual que contou onte Pablo, toda a información do CXT está na páxina da Xunta, vale? Entonces, na páxina da Xunta xa podedes ver a adxudicación, alfabético como por especialidade, e isto pode ser de interese, sobre todo para elaborar despois a resolución provisional e ver un poquinho no Excel como funciona. Entonces, accededes por especialidade, o que vai aparecer serían as diferentes especialidades, unhas detrás de outras. Por exemplo, se busco directamente as de matemáticas, empezaría pois na persoa que ten máis puntos e a partir de aí aparecen aquí o centro que se lle asigna, vale? Aparte de aparecer os puntos totais que se lle asignan. Polo que estive mirando na adxudicación provisional de matemáticas hai erros, vale? Despois vos conto cales e por qué. Porque despois de meter toda a información nos podemos comprobar coas vacantes que saíron e coas resultas que erros pode haber, vale? Todos os que están preguntando por aquí se vai a ver despois en YouTube, sí que vai estar o directo en YouTube, así que non vos preocupedes. Se non podes quedar, o veredes despois. Alberto, non te preocupes polo chat, porque como estás ti falando, estou xa co chat. Hoxe cambiamos os papéis. Vale, perfecto. Entonces, para que vos sirve isto? Imaginadevos, agora vos adxudicaron un destino na provisional. Por exemplo, a min, que concursei un pouco por concursar e seguramente, bueno, renunciarei ao final, adxudicáronme no CPI Terra de Maside. Entonces, no meu caso, eu tiña destino definitivo no IES García Barbón, e se eu renuncio, esa praza que lle adxudicaron a outra persoa no IES García Barbón, se baixamos, está por aquí, a persoa que lle adxudicaron a miña praza, un poquinho máis abaixo, espera que se me pasei, creo. Sí, paseime, estaba por aquí. Pois a persoa que lle adxudicaron no IES García Barbón non lle van poder adxudicar no IES García Barbón porque era a praza miña. E se eu non me cambio de praza, eso afecta a esa persoa. Polo tanto, esos pequenos cambios por renuncias ou porque ao final hai algunha vacante amortizada que desaparece, pois permite ao final facer cambios que nun principio na adxudicación provisional non se prevén. Entonces, se vos deron a adxudicación provisional ou se non vos deron, tedes posibilidade de que vos adxudiquen un peor destino ou un mellor destino ou que non vos adxudiquen, vale? Ahora vamos ver por qué. Entonces, antes de explicar como funciona o Excel, vou vos ensinar o Excel que fixemos no meu primeiro destino definitivo, vale? Que foi o concurso de traslados do 2020. O primeiro de nada aparece aquí todas as persoas que participan co seu punto de baremo e que destinos tiñan a nivel actual naquel momento. E aquí vedes unha resolución provisional, a oficial, a de definitiva oficial e a definitiva calculada. Se vos vades fixando, na provisional, estas persoas que están en vermello lle asignaran unha praza, pero renunciaron. Polo tanto, as súas resultas, os seus destinos actuais non entran no concurso de traslados, polo tanto non se lle pode adxudicar a ninguén. E iso fai que modifiques moito a adxudicación que vai haber. Entonces, pois calqueira modificación destas persoas que lle adxudicar na provisional vai afectar a moitas persoas que están por baixo, vale? Pode non afectar, pero normalmente afectan a bastantes. Entonces, fixadevos, por exemplo, eu que estaba aquí neste concurso con non sei cantos puntos, 15, aquí estaba, 17,83, na provisional dérame Monforte. Despois da provisional de Monforte, coas renuncias que iban saindo, dérame Chantada. Despois de Chantada, dérame, creo que Guntín. E ao final, calculando coas renuncias que había, dábame no García Barbón. E cando publicaron a definitiva, coincidiu. Se vedes, coinciden todas. Sí, é o que che vou dicir agora, Alberto, que está moi ben este momento porque aí vese que na columna de resolución definitiva oficial coincide coa resolución definitiva calculada, que é o que fai o Excel. O sea, aí vedes que coincide exactamente todo. E se vos fixades, aquí no de variacións, non sei se foi por ser gafe, pero entre a miña primeira na provisional, a miña adxudicación definitiva, eu empeorei 132 postos. Que son estes 132 postos? Que eu tiña o Río Cabe pois no posto 40. En cambio, García Barbón no posto 179. Polo tanto, eu, nas miñas orden de centros
foi moito peor, pero se vos fixades, unha persoa que estaba a 4 postos por debaixo miña, dende a súa provisional a súa definitiva mellorou 161 postos. Así que isto de momento non vos fiedes, é dicir, vedes que hai algunha persoa que sí, que cero, mira, coincidiu tanto na provisional como na definitiva, hai a xente que que mellora un pouquiño, hai xente que empeora un pouquiño, depende un pouquiño de que posición estés e como afecte as renuncias. Alberto, tes aí unha Sí. cousa moi interesante porque aí hai moita xente que pregunta o típico de o destino na definitiva pode ser peor, pode ser mellor, Pode tal. ser. Entón aí no STLS, pois a verdade é que é bastante Eu que claro, non? sei. O sea, canto os que están en verde son os que melloraron, se entende, non? Exacto, os que están en O verde sea, son que os que melloraron case todo o mundo mellora polo que estou vendo por bueno, aí. non te creas, mira, este 37 Bueno, menos sí, este empeora aí hai 37, tres xuntos que 35. empeoran, pero bueno, a maioría vese moito verde por aí. Sí, Outra, pero bueno, hai de todo. E hai incluso xente que, por exemplo, mira, fixadevos, estas 5 persoas que vedes aquí abaixo non lle adxudicaran na provisional e adxudicaronlle na definitiva. outra típica Vale? pregunta. Tamén, non me deron na Entonces, provisional, van me dar na definitiva. pode pasar. Alberto, unha cousa que xa non xo comentei, pero sabía que iba a sair isto. Tema primaria. Pódese facer isto en primaria? Pódese Nin fe. facer. Dá máis traballo, é necesario máis xente para meter todos os datos de primaria, pero pódese facer. E sobre todo falando con Pedro, que é o que fixo o traballo de script que está por detrás para facer o reparto, estamos facendo exactamente o mesmo que fai o ordenador da Xunta para repartir todas as prazas. Entonces, xa o ano pasado preguntou xente de primaria para facelo, pero ao final, como concursa tantísima xente, habería que meter todas as peticións de toda a xente para facelo ao mellor unha ou dúas persoas é difícil, en secundaria máis fácil porque son menos persoas a concursar. Bueno, En eu creo primaria que é este ano necesario máis xente. pode ser o ano de primaria, que seguro que hai xente interesada, así que xa sabedes. Bueno, despois xa comentarás a xente que queira Como se facer, fai? pois Sí. xa sabes. Entonces, de momento o que quero contarvos é un pouco para que sirve, vale? Imaginádevos, por exemplo, que sei, este como sae do outro ano, que eu aquí algunha persoa que lle deran, por exemplo, esta persoa que ten aquí o seu destino definitivo, ou vamos facelo así máis heavy. Vamos poñer que todas as persoas que lle deran entre os, non sei, 30 primeiros postos ou 40 primeiros postos renunciaran, vale? Entonces, fixádevos, aquí en principio lle darían destino, non? Pois se vos lle calcamos o concurso de traslados aquí na pestañiña de aquí arriba, a dereita, lle damos a calcular asignacións, o que fai o programa, bueno, neste caso, despois vos explico por que aparece este advertencia, vale? E vos conto exactamente que é o que tedes que facer e demais, eso o farei despois, pero ora vou saltar así un pouco rápido e despois vos conto. Permitir. Vale, ahora vai estar calculando. A ver, calcular. Ahora pon aquí que está en execución e vades ver que estas todas as persoas que están aí renunciando vai a aparecer o destino definitivo, vai a desaparecer. Tarda un pouquiño porque ten que procesar todas as peticións e toda a información, pero para que vexades para que sirve, vale? Fixadevos, todas estas persoas que renunciaron desapareceron de aquí e a partir de aí a xente que está por baixo modificaría os seus destinos como os tiña antes. Xa non son exactamente iguais, senón modifícanse todos. Por exemplo, a min xa non me darían en Verín, senón que me darían no Val do Tea en Ponteareas. Vale, un exemplo que tiñamos aí para ter de referencia. Vale, vou desfacer o que acabo de facer para que quede como estaba. Vale. E agora vou explicar como se fai dende cero, vale? Entonces, primeiro, para explicar dende cero, alguén preguntaba ao principio se se pode facer en LibreOffice. Nós fixémolo en Google Drive por dúas cousas. Bueno, por tres cousas. Primeira, porque se pode facer entre varias persoas. Entonces, se as facemos entre varias persoas, non ten que levar todo o traballo unha única persoa. Incluso se pode organizar e decir, bueno, pois eu empezo pola mañá, ti continúas pola tarde, ou empezo para meter as peticións, ti metes as vacantes. Entonces, se pode organizar entre varias persoas a vez, co documento todos a vez. Por outro lado, tamén nos permite meter un script, vale? Creo que é aquí en app script. A ver se abro. É este exactamente, se non busco exactamente onde era.
hai un código que o que fai está programado, isto fixo Pedro, todo el, Pedro Suárez Casal, que é compañeiro de mates, entonces fixo un script que lle permite ao programa analizar todas as peticións que hai metidas e recalcular en función, vale? Entonces está aquí escrito todo o código que o que fai, vale? Entonces, en LibreOffice ou en Excel tamén se pode facer descargando un macro, pero aquí o viamos como máis útil, vale? Entonces, eso en principio non hai que tocalo, está actualizado, e se non, se hai algo que non funciona, Pedro ten acceso, eu tamén podo mirar e lle comento a él, e actualízase, modifícase o que haxa que modificar para que funcione, vale? Entonces, vamos a empezar. Antes de nada, sai xente que me escribiu antes deste directo para empezar a facer algunhas listas. Estas son as que xa están comezadas ou que polo menos están creadas. Lingua galega, orientación, educación física, debuxo, matemáticas e lingua castelá. A que está máis avanzada, e non porque fixera eu, senón que fixeron case todo Laura, Pedro, Xoana, José Luis, estiveron eles cargando toda a información, e a de matemáticas, que están metidas a todos o listado de instancias, coas persoas ordenadas por baremo. Por que é importante meter o listado de instancias coas persoas ordenadas por baremo? Porque o que pode pasar tamén ata a adxudicación definitiva é que o baremo se modifique. Vale, imaginadevos que agora unha persoa que está, por exemplo, non sei, algunhas persoas que están moi cerquiña, esta persoa que está a 138,8 e esta a 139,9 e a persoa de atrás danlle 2 puntos e pasa por diante da anterior. Pois eso vai modificar como é a adxudicación definitiva, vale? Entonces, por eso é importante ter isto actualizado, que vai estar esa información na página do CXT, vale? Están metidas todas ao listado de instancias por orden, e despois o que sí que está metido aquí é as peticións de todas as persoas que concursan, vale? Unha por unha, as súas peticións, que é o que piden, en que orden piden. Se piden bilingüe, se non piden bilingüe, bueno, vedes aquí que en bilingüe aparece un 2, que sería de inglés, os centros que piden, en que orden, e aquí aparecerían pois os nomes, vale? Despois tamén están postos os destinos definitivos, vale? Os destinos definitivos de todas as persoas. Por que están os destinos definitivos? Porque se unha persoa lle adxudican na praza e non renuncia, este destino definitivo vai a saltar para seguir participando no concurso de traslados, vale? Despois está tamén unha pestaña as vacantes. Estas vacantes están publicadas na página do concurso de traslados. Entonces, fixadevos, pois no Seo da Guarda de Matemáticas hai unha praza, en Monelos hai unha praza, no Urbano Lugrís hai unha praza, no Plurilingüe del Viña hai 2 prazas bilingües, en Someso hai 3 prazas. Entón, vedes aí que están indicadas todas as prazas que hai en cada unha dos centros. Tedes que mirar na página do CXT porque non se corresponden directamente coas que publicaron os sindicatos, hai algunha máis. Vale, entonces, incluso sei que esta semana estiveron actualizando as da Coruña e en teoría estas serían, por así decirlo, as definitivas de momento, se non publican algunha máis, vale? E por último, a última pestaña que tamén está é as participacións forzosas, vale? Hai xente, sobre todo funcionarios en prácticas que se non se lle adxudica praza nas súas peticións e as vacantes chegan ata esa persoa, se lle adxudica por orden de provincia, vale? Entonces, o que importa é a orden de provincia. Non estamos metendo todas as persoas que están en práctica, senón únicamente as que se lle adxudicarían por participación forzosa, vale? Non sei como vades ata aquí, estou vendo por aí que hai xente tomando notas e demais. O resto, dúbidas antes de poñarnos directamente a facelo? Vale. Nada, desa xa me ocupo eu, Alberto. Eso para o Discord. As preguntas de oposicións e demais para o Discord que queda para outro día. Vale. Vamos alá. Vamos a empezar, se vos parece, por unha especialidade que non teña moita xente concursando. Algúnha preferencia, Pablo? Perdón, que estaba lendo... repíteme, Alberto. Estaba lendo a pregunta da María, está para contestar? Estaba outra cousa. Vale. Ahora che respondo, Lucía, a pregunta, pero algunha especialidade que teña pouca xente que concurse? Te apetece algunha en concreto? Escola de idiomas de galego, por exemplo? Que teña pouca xente que concurse, dis? Sí, para facelo máis ou menos non sei se che vale Escola de idiomas de galego, creo que concursamos 5. Vale, perfecto, sírveme.
Entonces, o primeiro que vou facer é vou facer unha copia deste documento base CXT completo porque xa ten todo organizado. Vale, inglés vos explico despois e como teríades que facer para facelo. O que vou explicar agora para a Escola de Idiomas de Galego, que son 5, é o mismo para calquera outra especialidade, vale? Se alguén quere facelo para a súa especialidade, que me escriba polo Discord, polo Facebook, por onde sexa, eu fago unha copia deste documento, igual que vou facer agora, me di o seu correo de Gmail, doulle acceso, e os pasos que ten que facer son os mesmos que vou facer agora, vale? Entonces, preguntaba aí, en canto estou facendo aquí os cambios estes, preguntaba a Lucía se as modificacións que haxan na página do CXT se notifican. Non, hai que miralo e volver a copialo. Entonces, o que eu faría é copialo todo dende cero para que comprobedes que non houve ningún cambio, vale? Como non se notifica nin aparece nada, pois por eso. Que código é Escola de Idiomas de Galego? Hostia, Pablo? 592 Oi, pues vamos a suspender. 009, pode ser? Non teño nin idea, da igual, despois non o cambio. Sí, vouche mirando Galego, agora. Escola Oficial de Idiomas 2022, vale. Vale. Entonces, habría que comprobarlo de baremo ou as renuncias, pois de vez en cando entrar na web e velo, vale? Entonces, cando creo o documento, a primeira vez que accedades vades ver algo como isto, vale? Que é un documento en branco. Cando entrades por primeira vez, aquí o CXT non vai aparecer aquí arriba, esperades 30 segundos e aparece aquí a extensión o script coa palabra CXT, vale? Eso Sí que é 009, Alberto. Por certo, vale. A todos os que estades vendo agora o directo, a partir de aquí, o interesante é o que tedes que copiar, a tomar de notas, faced o que queirades para despois non marear a Alberto o pobre con mensaxes. No, así que, por favor, a partir de aquí xa vos digo que é o máis importante. Exacto, de momento só foi como para que sirve. E a partir para explicar, de aquí, claro, había que explicar como funciona e que a xente vexa pois, que funciona, e que funciona. Xa calo. Exacto. Entonces, a partir de aquí explico como hai que facer. Entonces, entramos nesta página e agora tenemos que copiar o listado de distancias, que non será o do código de mates, que vou modificar aquí abaixo, senón será de Escola de Idiomas de Galego. Entonces, para eso hai que entrar na página do CXT, loguearse, eso é importante. Tedes que ter concursado, se non concursades non podedes ver os listados dos concursos, e entrar en listado de instancias, listaxe de instancias. Seleccionades o concurso, vou un pouco rápido, pero isto entendo que é o que explicou Pablo antes, de curiosear dentro das vosas corpos, vale? 592, e vou escoller a de galego que é a 009. Pablo, creo que te estamos escoitando. O vou polo menos. Vale. Nada, xa está. Entonces, se fixadesvos, o que temos que facer é copiar directamente estas persoas, que son as 5 que concursan. Se houbera varias páxinas, copiamos varias páxinas. Despois vos explico, por exemplo, empezo de inglés e explico vos, vale? E pegámoslos aquí. Copiar e pegar, control C e control V, co teclado e co rato. Vedes que aquí, en principio, en renuncia do concurso aparece non, vale? Entonces, eso, se despois algunha persoa destas renuncia, habería que poñerlle sí. E se vos fixades, a única persoa con destino definitivo é a primeira persoa que aparece. Por lo tanto, iríamos a destinos definitivos, copiamos aquí tanto DNI como nome, iríamos a destinos definitivos e aparece esa persoa. Queremos ver en que destino definitivo ten? Pois damos a ver detalle, e baixando, aquí, ten dous destinos, se vos fixades. Un destino que pon último destino definitivo, que vedes que aparece a data de posesión e a data de cese, e un destino provisional. O que nos interesa é o destino definitivo, aínda que este noutro sitio agora mesmo, vale? Entonces, vos tedes que copiar o seu destino definitivo e pegalo aquí. Vale, neste caso, só hai unha persoa que ten destino definitivo, só lo pego unha vez. Se hai máis de unha persoa, teredes que pegalo tantas veces como persoas con destino definitivo concursen. Vale? Ben. Entonces, fixadevos, esa persoa que tiña destino definitivo, aquí directamente, como puxen en destinos definitivos, xa me pon destino actual. Ten destino actual na Escola Oficial de Idiomas de Pontevedra. É o que aparece. Vale? O resto de persoas, como están en prácticas, non teñen destino. Pois entonces non o temos que meter en destinos definitivos. Vale? Ata aquí máis ou menos entendido. O primeiro paso, copiar listado de instancias
e poñer os destinos definitivos das persoas que sexan. Esta é moi fácil porque son 5 persoas. En inglés, pois levará un pouco máis de tempo, se sodes 5, pois o mellor en unha tarde ou media tarde está listo. Ben, que temos que apuntar agora? Pois ver que pide cada unha das persoas. Entonces, para ver que piden, se clicades aquí en ver detalle ou neste ligazón, vades acceder directamente á petición desa persoa. Dades a peticións e aquí aparecen as escolas de idioma que pide esta persoa. O que hai que facer é, por un lado, copiar o seu nome en I, iríamos outra vez a pestaña de atrás en peticións e aquí en participantes pegamos ese nome, ese DNI. Volvemos a pestaña a la pela de CXT e o que facemos é seleccionamos todas as súas peticións. Hai que chegar ata o primeiro cadradiño pasando para atrás, senón queda un pouco descompensado. Vedes que está aí marcado en azul, subliñado en azul, copiamos, control C, e vamos aquí, e na columna E é onde pegamos. Pegamos. Se vos fixades aparece, esta persoa pediu en orden o primeiro centro, Escola de Santiago, segundo, Escola de Vilagarcía. Que teño que facer? Como esta persoa pediu dous centros, vais ala. Entón, estas dúas persoas, esta persoa pediu estes dous centros. Agora, teremos que ir á segunda persoa, facer o mesmo. Vou ir un pouquiño máis rápido, estou repetindo todo o tempo o mesmo, vale? Copio o nome, vou a peticións. Alberto, para un momento, sí. Non se está vendo as pestanas de abaixo. Non sei se te das conta. As de aquí de abaixo de todo. Sí, cando cambias de pestana abaixo no Excel. Sí, non vos preocupedes. Non se está vendo. Aí máis ou menos intúense. Se podes dar un pouco menos ben vale tamén, eh? Agora? Agora vense. Perfecto. Vale. Vale, gracias por avisar que non... Entonces, aquí abaixo vedes que había listado de distancias, peticións, vacantes, destinos definitivos e participación forzosa. O que estou metendo é na parte de peticións. Vale, entonces volvo a facer, copio as todas, primeiro cadradiño pasándonos, copiar, volvo atrás, columna E, pegar, e como esta persoa ten 3 peticións, meto 3. Vou ao seguinte, quédame 3. Esta é bastante fácil porque son poucas xente. Se fosen máis, pois leva un pouco máis de traballo, pero vedes que a nivel de traballo intelectual e demais non, é traballo mecánico de copiar-pegar. Non ten nada de dificultade. Control C, Control V, pegamos, vamos co seguinte. Peticións. Igual. E agora copio as súas peticións. Vale, e creo que deben quedar unha ou dúas. Que este que creo que o coñezo, o último. Que creo que tamén lle deron destino. Deron, dou fe que me deron. De feito, no de secundaria xa podes ir poñendo renuncia. A de secundaria eu ainda non colguei a miña, pero tamén despois vos ensino como faría para poñelas, como facedes para poñelas. Vale. Ben. Pois agora xa estarían metidas todas as peticións. Isto é fácil porque son 5 persoas con poucas peticións. Se fosen máis persoas, teredes que copiar máis cousas, pero ao final sí, se pode copiar todos os 300 destinos metidos dunha vez. Ahora vos ensino un exemplo, vale? Con un de matemáticas. E entonces non hai ningún problema. Agora, directamente, eu o que faría, seguramente que no modelo que fagamos a partir de agora, vamos a crear aquí unha pestaña para poñer os destinos provisionais de todas estas persoas, vale? Como adxudicaron oficialmente, vale? Entonces podo poñer aquí adxudicación provisional oficial, por así decirlo. Vale. Onde mirades isto? Eu o que vou facer é directamente vou copiar aquí as persoas. Creo que copiei con pedido ese nome, vale? E o que vamos poñer aquí a continuación é o seu centro que lle toca, vale? Entonces, eso para miralo é nesta páxina, na páxina de adxudicacións provisionais por puntuación. Eu vou buscar galego. Non é galego.
Ou non están nas de secundaria? Busca gallego. Ah, vale. Moi ben. No, gallego non, gallega. De Lingua gallega, secundaria, sí, no? de secundaria, sí. De Escola de Idiomas Pero gallego. 592009, non? Sí. A ver, 009. Non aparece. Como que non? Nesta non. Esa cal é? A de A especialidade general, ou de funcionarios en prácticas? a secundaria Pois por especialidade. busca na de en prácticas. Porque a mellor a persoa que concursou por especialidade non lle deron, claro. É por eso. Aquí está, gallego. Entonces, o que vades a facer é ir poñendo os códigos de cada unha persoa que lle adxudicaron, vale? Aquí, como agora non temos os códigos, vou non facer así un pouco a brava. Entonces voulle dar a primeira persoa que concursou, que esta, a que concursou con destino definitivo non lle deron, no que pediu, e o resto sí que lle deron. Entón vou poñer aquí ao lado e vou ir copiando cada unha delas. Como é Coruña, Lugo, Coruña, Lugo, é moi doado. Para que nos sirve isto? Para ter unha referencia e cando comprobedes que prazas se amortizan, é dicir, que a resulta non sae outra vez ao concurso, analizar cales son, vale? Por iso é interesante comparar o destino provisional que aparece na web con a relación concreta de lugares, vale? E quédanos outra cousa. Copiamos a listado de distancias, a primeira, vou ocultar esta parte porque xa aínda que este non nos interesa vela, copiamos a adxudicación provisional, copiamos as peticións, o que nos queda por meter é as vacantes. Vale? Onde vemos as vacantes que se saíron para Escola de Idiomas de Galego. Se vades na páxina do CXT, hai unha pestana aquí que pon listaxe de vacantes. Calcamos aí e seleccionamos corpo, vale, despois esperamos, e especialidade. Podedes poñer a vosa, vale? E aquí aparecen o número de vacantes que hai en cada unha delas, vale? Entonces, o que fago agora directamente é copio, control C, vou a aquí e pego, vale? E vedes que directamente copioume que na Escola de Idiomas da Coruña hai dúas, na de Ferrol hai dúas, na de Lugo hai dúas, na de Ourense hai dúas, na de Pontevedra hai dúas e na de Vigo hai unha, vale? A primeira persoa que pedía para de Santiago de Vila García, en vacantes non hai ningunha, nin na de Santiago nin na de Vila García, por iso non lle deron, vale? Destinos definitivos, xa lle pusemos a esa persoa, e aquí participacións forzosas non vai ser necesario porque directamente vai a adxudicar a todas as persoas, vale? Agora tocaría bueno, aquí poderíamos activar a pestaña de suprimidas, por se suprime algunha praza, que agora vos ensino nas de matemáticas como se marcaría, e agora daríamos ya directamente aquí a pestaña de CXT. Cando lle calcades, aparece aquí un botón que pon calcular asignacións. Calcades a calcular asignacións e vos aparece este mensaxe. Requires autorización. Necesitas o teu permiso para que un script anexado a este documento se execute. Vale, eso é o script que nos permite recalcular. Lle dades a continuar, vos vai a pedir a vosa conta de Google coa que estades logueados, lle dades aí, e vos aparece isto. Google non verificou esta aplicación. Non vos preocupedes. Isto é porque directamente o script non o fixeron eles, senón que o fixo Pedro. Lle dades a configuración avanzada e non lle dades a volver ao lugar seguro, senón non podes avanzar, e lle dades a ir a páxina non segura, ir a CXT, páxina non segura, porque comprendemos os riscos e confiamos no programador. Neste caso aparece o meu nome, pero foi Pedro, que foi o primeiro que o creou. Vamos a ir a CXT, normal. Agora, aquí quere acceder a túa conta de Google para modificar esa folla de cálculo que está anexada, únicamente para modificar esa folla de cálculo, damos a permitir, e directamente calcularía aquí. O que pasa? Que hoxe falando hai un pequeno erro no script que iremos arreglando de cada un deles para que funcione, que meter ben o código da especialidade. E agora mesmo non tiña apuntado onde é, senón despois miro para que funcione e apareza, vale? Entonces, exemplos para mirar o dos 300 destinos, como copialos xuntos, e agora vos vou ensinar tamén, no caso de matemáticas,
como comprobamos cales son as prazas suprimidas, vale? Por se vos interesa ver en que centros se suprimiron prazas de cara a que se podan reclamar dentro dos centros ou dentro dos sindicatos se finalmente esa praza non era necesario suprimilas, vale? Aí teño que dicir eu algo, espera. Esas prazas suprimidas que estás falando, Alberto, son estas que se coñecen como resultas. Entón, hai resultas que efectivamente non se dan, ben sexa porque se amortizan ou por un erro ou que sexa, pero se detectades vacantes desas, enviade correos aos sindicatos, pero á provincia de onde sexa vacante. É dicir, por exemplo, se yo queredes enviar a CIGA, enviadello, imaginadevos, falta unha resulta dun centro de BCRA que había lingua inglesa e desapareceu misteriosamente. Bueno, pois entón mandades un correo a CIGA Ensino ou o sindicato que vos queirades de Lugo, porque son os que van poder miralo, vale? É dicir, por provincias. Ala, podes seguir. Claro, un poquinho. As de mates, é dicir, as 6 de mates que aparecen amortizadas serían estas. Vale, hai 4 da Coruña e 2 de Pontevedra. Pois entendo que os sindicatos de cada unha desas zonas serán os responsables de comprobar se realmente esas plazas están ben amortizadas, as que aparecen aquí, destino actual, son estas, ou non están ben amortizadas. Vale? Entonces, explico vos primeiro como meter 300 peticións de golpe, vale? En mates xa están metidas incluso os funcionarios en prácticas, vou meter o seguinte, que sería funcionario en provisional que nunca tivo destino, como se mete? Vou directamente a súa páxina, peticións. Fixadevos, esta persoa ten, baixamos, 169 centros. Vale, pois exactamente igual. Collemos o último, subimos con rato ata pasando o cadradiño 1. Unha vez que pasamos o cadradiño 1, copiamos, vamos á pestana de peticións, vamos abaixo de todo, neste caso, fixadevos que nas de mates xa están metidas máis de 15.000 peticións de persoas diferentes, pero hai moitas que teñen 200 ou 300 de golpe, vale? Iríamos a esta fila, pegamos, eu estou pegando todas as peticións desa persoa e o que me quedaría por meter é o seu nome e apelidos. Fixadevos, cando fago isto, cando meto aquí o seu nome e apelidos, mirade, vamos facer antes de que non metelo. Aquí me pon que non teño peticións metidas de Ramón Rodríguez Santos, pero agora, cando meta aquí o nome, eu baixe para baixo, con todas as peticións que fixo el, para baixalo para baixo hai que pulsar na esquina no cadradiño, este cadradiño azul, e arrastrar para baixo, clicando. Se volvo outra vez atrás, vedes que agora sí que me aparece que esa persoa fixo peticións. Vale? Entonces, a dúbida de Alba, vedes que aquí copiei 170 peticións nun segundo, copiando, pegando. Igual que fosen 5. Non hai problema. Vale? Ben, máis dúbidas ou máis cousas que contarvos. Vale. Hai aquí persoas, vale? Unha vez aquí axudicado CXT, el calcula, neste caso como está actualizado, vai aparecer aquí na resolución estimada a resolución, e como vos contaba antes, estamos seguros que a resolución provisional está mal calculada. E agora vos explico por qué. No caso de matemáticas, non sei no resto. Hai aquí unha persoa con 113 puntos, con 46, que pide como primeiro centro o arcebispo Selmírez I, vale, de Santiago de Compostela, habendo vacantes públicas no arcebispo Selmírez I, e non lle asudican na provisional oficial. En cambio, algunha persoa que está por baixo del, neste caso, esta persoa que está por baixo del, sí que lle asudican o arcebispo Selmírez I. Na nosa tamén lle asudican, porque no arcebispo Selmírez I hai máis dunha vacante. Pero esta persoa deberían terlle adjudicado tamén isto. Polo tanto, este erro de correxirse vai modificar todas as persoas que están por baixo, porque aparecería unha resulta no Monteneme e Alberto, dalle un momento para a esquerda, sí, para ver quen é a persoa. Vamos ver os detalles, queres? No, estaba pensando eu nun motivo, pero non pode ser o motivo que estaba pensando. Olvido. Vale, xa me dirás. Entonces aquí ten, se vos fixades, arcebispo Selmírez I de primeiro. Entonces eu creo que se debeu colar algo ou calqueira cousa mellor non tiñan actualizado o baremo, eu que sei, calqueira cousa que se lle colou. Este cambio vai afectar,
É dicir, non sei se no resto de especialidades, pero en mates estou seguro, a non ser que esa persoa renuncie, que se esa persoa renuncia, se vos fixades, voulle marcar agora que renunciaría, vale? Sen saber quen é nin se renuncia. Se dou calcular asignacións, aquí xa non me marca nada. Entonces, se renuncia ao final, pois o mellor non modifica tanto, pero se non renuncia pode modificalo, vale? Por eso vos decía que pode haber algún erro e eso vai afectar xa solo as renuncias afectan os cambios de baremo tamén. Se hai algún erro máis na provisional oficial, pode modificarse máis, vale? Entonces, iba a contarvos agora, aparte deso, que detectamos aí en algunha persoa máis, que hai modificacións raras, como se calculan as prazas suprimidas, vale? Fixadevos, neste caso, se eu aquí no Sofía Casanova non lle pusera que está suprimida, e lle des a calcular no concurso de traslados, vai tardar un pouquiño, esperades e védelo. Se buscades no propio documento Sofía Casanova, vai aparecer a unha persoa que lle adxudicaron no Sofía Casanova e a esta persoa que tamén. Pero fixadevos que eso aparece na columna de resolución estimada. Na resolución provisional oficial non aparece ningunha persoa que lle asignaron no Sofía Casanova. Que se pode intuir desto? Que nun principio esa praza amortízana. Vale? Entonces, se esa praza amortizan, pois está modificando o concurso. Se ao final non amortizan, fixadevos que esa praza entra no concurso e modifica tamén en cascada todas as persoas que están por baixo, vale? Ben, vou contestar aí unha dúbida e sigo. Pregunta a Pislucos cando se verían realmente as renuncias. En principio, o último día para as persoas renunciar é 1 de marzo. E dende as xuntas van cargando pouco a pouco. É dicir, eu contaría dende ese 1 de marzo 15 días, 3 semanas como moito para que estén todas cargadas. É dicir, o mellor Alberto, mirades 15 días. Sí. Eu lembro que as van poñendo xa, pero desde ya, sabes, Sí, non as van esperan poñendo nin o desde 1 de xa. marzo. No, é dicir, non miréis se hai algunha publicada, porque... No, eu tampouco, digo que me soa de outros anos que eu penso que xa desde ya, o sea, dende a xa semana que ven, van entendo aparecendo. que xa se van a empezar a publicar. O que pasa é que o mellor a persoa que envía a renuncia o 1 de marzo non aparece o 1 de marzo. Claro, esa vai tardar en unha aparecer, semana, sí. dúas. Correcto. Entonces, por eso, é dicir, bueno, estou mirando en vacantes. Entonces, as que vayan renunciando agora, eu teño, por exemplo, creo que no listado de matemáticas está José Luis que xa puso a súa renuncia, que está xusto ao lado miña. O mellor borreino esa outra vez. Porque isto nos permite tamén facer comprobacións. Entonces, podes facer ti comprobacións, se sabes a que unha persoa vai renunciar, aínda que non está publicada, xa lle metes a renuncia. Entonces, a eso xa podes facer cálculos, aínda que non sexa oficial, pero se coñeces a persoa, se dixo, sí, xa entreguei a renuncia, pero non está publicada. Por exemplo, eu aínda non a entreguei, pero vou entregar. A miña resulta xa non vai a sair. Entonces, ahora cando lle dei a calcular, o CXC, esta miña resulta non aparece esa adxudicada. Entonces, eso vai modificar todo. Iba a mirar se en mates se publicaron algunha. Antes de nada. Creo que non, pero o certo é que abriron o prazo antonte, Pablo. Pode ser? O prazo do... Que día estamos? Era do 15, creo. Estamos 17, sí, pois antonte. Onte, bueno, pois eso. Sí, é dicir que non pensadevos que aínda que alguén renunciara o primeiro día, nada máis o día seguinte, nada máis levantarse, pois o mellor aínda na xunta aínda non as cargaron. Pero as cargarán, é dicir, todos os anos as van cargando pouco a pouco. Entonces, se estades atentos, podedes ir revisando neste caso páxina a páxina, vale? E sabedes se aparece unha renuncia ou se lle das directamente polo filtro de renuncias aparecerían ao principio as persoas que renunciaron, vale? Ben, para buscar as suprimidas tedes que ir un a un. Como detecto eu cantas prazas hai suprimidas? Vou agora facer unha cousa que é copiar isto. Vamos facelo cortar e pegar. A ver se funciona. Borro. Como sei eu que hai 6 prazas suprimidas? Fixadevos, eu agora non sei cales son. Entón, se lle dou a concurso de traslados e calcula,
o que vai a facer é que a persoa, a última que lle adxudicaron na provisional, vai quedar moito máis arriba que outras. Vale? Entonces, aquí estades vendo perdón, non son os suprimidos, sí. Gracias pola aclaración. Serían como eu estou falándome de suprimidos como prazas suprimidas, non como persoas suprimidas. Vale? Entonces, vedes aquí que hai 6 prazas que se amortizan, pero non sabemos cales son. Entonces, teremos que ir buscando unha a unha as que aparecen na resolución estimada e non na oficial. Entonces, esas teríamos que marcalas despois na columna correspondente, vale? Neste caso, vou volver a marcar porque, como xa as busquei, para non ter que buscalas outra vez, vale? Entonces, vedes que aquí, no caso de matemáticas, calculando, ves o que son 6, non sei cales son. Terei que buscalas e marcalas, vale? Vale. E última cousa, o dereito de concorrencia, entendo que é concursar con outra persoa a vez, Pablo, pode ser? Sí, o do dereito de concorrencia cando penso que son, non sei, son entre 2 ou 4 persoas, unha cousa así, e todas piden para o mesmo centro, e ou se van todas ou non se vai ningunha. É dicir, que non o pide ninguén. Eu supoño que iso da concorrencia igual se leva máis noutras comunidades autónomas onde teña máis sentido. Aquí, pois, eu non coñezo a ninguén nunca que participase por concorrencia. Así que da concorrencia, olvidadevos. Ben, unha cousa que sí que era interesante, de participacións forzosas. Mira, vale, din que pode ser... Pois aí acabamos de detectar o Podería erro. ser. Sí, vale. Sí, podería ser. Pois sí que podería ser, Sí. Sí. É que eu a verdade é que, claro, cando dicías o do erro tal, eu xa estaba buscando algunha explicación porque é moi difícil, Aí o test. Vale. Pois graciñas porque agora directamente con esta info podemos actualizar o código e así meter estas cousas. Vaya movida. Anos nunca nos ocurrirá. Teño que anotar iso. Sí, para ellas ou para outra xente, non ten que ser para Non, vou anotar o nome simplemente para... Isto teño que comentalo mañá. Vou anotalo. Pois mira, gracias a estar aquí en directo xa vemos o erro. Non me fixara, no de concorrencias. Gracias a eso xa podemos actualizar. E pode ser até a 4 persoas, é dicir, sí que pode ser todas as persoas que queirades concursar xuntas. Espera un minuto. Creo que Nuria, teñen que ser da mesma especialidade. Nuria, concorrencia para parella non... A ver como che digo, se estás pensando que che pode dar algo de ventaxa o da concorrencia por facelo en parella, pois non, o sea, non vai por aí os tiros, non ten que ver con iso. Ao contrario. Vale, pois despois actualizamos o código, xa con esta info que me distes. Ben, quería vos explicar agora das participacións forzosas. Se vades aquí hai unha pestaña abaixo que pon resolución provisional. E aquí aparece actualizado o que fai o programa e o que contesta. Pois esta persoa lle unicamos este centro, este centro actual e ten este centro asignado, vale? E vedes aí as variacións que hai entre unha e outra, vale? Se vos fixades, se baixades nesa columna, na columna F, hai unhas persoas que poñen sí, vale? Que significa a columna F que aparece así? Pois significa que a esas persoas lle asignaron centro por participación forzosa, vale? Que significa eso? Pois que puseron un límite de centros, cando chegaron a eles nos centros que puseron non había prazas, pero había vacantes de outras. Entonces, como había vacantes de outras especialidades, pois eso influiu para darlles. Entonces, que teríamos que facer? Moi fácil. Vamos arriba, onde pon oficio, damos a filtro, seleccionamos o filtro e seleccionamos que apareza así. E vedes que aquí hai 6 persoas que en principio lle asignan praza por oficio. O que facemos é copiamos estas 6 persoas, vamos a participación forzosa, pegámolas, vamos pegar aquí abaixo, ainda que son as mesmas que arriba, entramos en ver detalle, e unha das pestañas é participación forzosa, e vedes que ordenan as provincias, A Coruña, Pontevedra, Lugo, Ourense. Entonces aquí directamente escribiríamos A Coruña, Pontevedra, Lugo, Ourense. Isto lle permite ao programa que está aquí no Excel asignar a praza en función destas provincias. ¿Vale? Vale. Entonces, en principio eso solo sería necesario nas persoas que lle adxudican por forzosa. Non é necesario que en todos os que estén en prácticas os metades aquí. Senón vos o comprobades e os que vos den que lle adxudican por adxudicación forzosa, metedes os datos. Vale?
Ben, entonces aquí quito o filtro e, en principio, o que sí que vamos a facer agora é meterlle unha pestaña ou algo, un elemento para indicar cando é a concorrencia, é dicir, que participa con concorrencia, para que o propio programa o calcule, que é un pouco unha cousa a mellorar. Ano a ano vamos implementando cousas. O ano pasado que nos pasou é que había xente que cambiaba de especialidade e eso afectaba o concurso de outras especialidades, sobre todo nas de FP. Entonces, esos concursos había que facelos, por así decirlo, á vez. É dicir, metelas no mesmo Excel e facelos xuntos. O mesmo pasaría en primaria, sabes? Hai moita xente que cambia de especialidade en primaria, polo tanto, é necesario facer todos os concursos de traslados xuntos para que entren en situación eso. Non sei se hai algunha dúbida, se hai alguén que quere facer o da súa especialidade, con este vídeo, sabe, paso a paso que ten que facer, únicamente que me escriba eso, unha mensaxe polo Discord ou polo Facebook ou por calqueira outro medio, eu creo unha copia da lista e vai aí actualizando. Moi ben, pois creo que queda todo explicado, non sei se queres explicarte algo máis. Eu, en principio, así que recorde, o máis importante era eso. O que si ahora o de vera da concorrencia pois é algo novo, pero implementaremos. Estivo guai aprendelo en directo.